O Náutico de Boiro marina Cabo de Cruz será porto de chegada e saída da 23ª edición da regata Hotel Galatea, trofeo Conservas Pescamar. A proba presentada esta mañá no Concello volve a estreitar lazos entre os náuticos de Portonovo, club organizador, e Cabo de Cruz. A regata partirá o sábado ao redor das 2 da tarde dende Portonovo para chegar a Cabo de Cruz a última hora da tarde. Es una regata que a la gente le gusta mucho por dos motivos. Primero, porque es una, como decía antes, una regata tranquila. No es una regata de competición pura. Suelen participar muchísimas embarcaciones, o muchas embarcaciones, como digo yo, familiares, sobre todo por el reclamo que para ellos tiene como destino turístico Boiro. A mí hicimos la presentación en Portonovo hace 2 días y la gente nos preguntaba, ¿pero vamos a Cabo de Cruz? Y sí, vamos a Cabo de Cruz, ¿no? O sea, a la gente le gusta mucho y le gusta sobre todo el trato y la colaboración, como decía antes, prestada tanto por el Concello como por el Club Náutico, ¿no? Para o Náutico de Boiro é todo un prestigio colaborar dunha das regatas máis importantes que existen do cartel a nivel de Galicia. Realmente eu creo que a parte da colaboración para a regata o que nos une tamén é un hermanamiento entre ambos clubs, é unha relación moi amigable, moi boa. Ojalá todas as relacións entre as entidades deportivas fora como que ten o Náutico de Boiro co Náutico de Portonovo. Estamos moi orgullosos desa amistade, a verdad. O Club Náutico Crucense acollerá a entrega de premios aos primeiros clasificados da primeira xornada. O domingo ás 12 os participantes sairán de Cabo de Cruz para voltar novamente a Portonovo, onde se desenvolverá a entrega de premios nas diferentes categorías, unha delas clasificable para o circuito galego de solitarios a 2. No encontro participarán preto dunha 30 de barcos, moitos deles cunha tripulación familiar, xa que se trata dunha proba bastante tranquila.